O cabalo de Alberte Merlo. Un relato de Álvaro Cunqueiro, pertencente ao libro Os outros feirantes. Unha tardiña de verán, Alberte Merlo deulle o seu cabalo unha merenda de erva fresca e despois sentouse no cepo de partir leña e ler o xornal. O cabalo merendou e pasou a súa cabeza por derriba do ombreiro dereito do amo e con voz humana preguntoulle: «Como vai o mundo?» Este foi o comezo de longas conversas que durante varios meses mantiveron Alberte e o seu cabalo. Falaban, según Alberte, de política, das contribucións, de como foran os prezos na derradeira feira de Noia e das bodas e dos difuntos. Un día, o cabalo díxolle a Alberte que non lle gustaba que lle chamasen Moro e que mellor sería que lle buscasen un nome máis decente, aínda que fose en francés. Alberte consultou cun amigo de Muros, moi amigo de seu, e este díxolle que lle chamase o seu Moro simplemente como lle chaman os cabalos en Francia, que lle chamase Cheval. O cabalo pareceulle ben, aínda que marmuraba que quizás ao nome deberían engadirlle dous apelidos. Por consello do cabalo, Alberte folle dicindo aos veciños que o seu cruzado de Percherón e Mourisco xa non se chamaba Moro senón Cheval e que fixesen o favor de tomar nota do cambio a todos os efectos, decía Cheval. Pasando os meses, Cheval iba amosando moi vivo de xenio. Celábase de que Alberte falase coa xente sin estar il de diante, de que lle asubiase o cantirol e de que lle lese o xornal en voz alta a muller que non sabía ler. «Dabundo faz, con dormir con ela», comentaba Cheval desgustado. Iba a cumplirse un ano dende a primeira conversa de Alberte co seu cabalo, cando un mediodía, regresando os dous amigos do muiño, carregada a besta con 2 sacos de fariña e outro de farelo, Cheval parouse na ponte e díxolle a Alberte con voz grave: «Vai facer un ano que nos falamos. E se queres que sigamos comentando o mundo, tes que prometerme que de agora en adiante solo vas falar comigo. Despois de todo, son o único cabalo da provincia que fala co seu amo. E non me fío da túa palabra, que máis dunha vez xa che escoitei contar algunha mentira. Tes que facer un documento, se non o faz calo para sempre». A Alberte non lle parecía nada doado o consultar este asunto cun abogado. O abogado seguro que o tomaba por tolo se entraba no seu despacho explicando que falaba co seu cabalo Cheval e que quería un escrito no que Alberte declarase que só falaría con il e que se entendería por señas co resto dos galegos. Foi Alberte a Muros visitar o seu amigo o mestre. Este díxolle que escribira calquer cousa nun papel de barba que era seguro que Cheval non sabía ler. «Quen sabe que non sabe ler?», insistía Alberte. O mestre, en papel selado de 3 pesetas, escribiu unha declaración xurada na que Alberte se comprometía a non falar coa xente se non era con permiso do seu cabalo Cheval, denantes conocido por Moro. Firmou e rubricou Alberte Merlo. Cando chegou a casa co documento e o amosou o cabalo, este fixo que llo lera por 2 veces. «Moi ben, agora tes que levar o rexistro». Alberte quedouse ca boca aberta mirando para Cheval. «O rexistro, conozo o procedimento. Lémbrate que antes de ser o teu cabalo, fun o cabalo do procurador de Abeledo. Un procurador moi famoso do que se dicía que tiña na memoria o código das argalladas. Alberte anda agora coa declaración xurada na man, sube e baixa polos camiños, séntase nise chanto ou arrimas a Quil Carballo, pensando sempre no choio, sen saber que facer, se ir ao rexistro de Noia ou non. E mentres, o cabalo que non lle fala e olla para el de esguello.